teño que dicir que Ourense é a provincia máis avellentada de España, cunha idade media do 50,97 anos. Isto dinos que a nosa provincia hai demasiados anciáns e poucos xóvenes. No que se refire ás vivendas tampouco podemos presumir moito, xa que somos unha das provincias españolas con maior porcentaxe de vivendas vacías, con un 23%. Ourense é un referente en agricultura ecolóxica e na nosa zona toma moito peso a vinicultura ecolóxica, xa que contamos con 4 denominacións de orixe. Estas son Monterrei, Ribeira Sacra, O Ribeiro e Valdeorras. Tamén albergamos unha moi boa produción de patacas, destacando a zona da Limia como o principal produtor destas. O tipo de terreo montañoso é e moitas veces as vales onde se dá moi ben a uva, como é o caso da Ribeira Sacra e de Monterrei, que debido que as plantacións de cepas se atopan nas ladeiras da montaña, conseguimos unha maior calidade. No caso de Xinzo, dáse moi ben a pataca, xa que o terreo é moi húmido, o que dé unhas condicións moi idóneas para esta. No caso dos produtos de secaño, non é moi doado que se planten na nosa provincia, que aínda que temos unhas temperaturas demasiado altas, por exemplo en verán, xa que somos a provincia coas temperaturas máis altas, non se dá ben os cultivos de secaño, xa que os nosos terreos non son chairos. Por último, cabe destacar que se dan moi ben as árbores frutais no noso entorno, e por iso hai moita produción de marmelos e mermeladas na nosa provincia. A gandaría, que é unha actividade económica que ten uns orixes moi antigos e que consiste no manexo e explotación de animais domesticables co fin de produción para o seu aproveitamento. Hai dos tipos de ganderías, a intensiva e a extensiva. A intensiva, o gando encontrase nunha granxa, xeralmente nun entorno no cal se controla a temperatura, humidade e luz. Este tipo de ganderías ten ventaxas e desventaxas. A gandería extensiva é a que se aproveita eficientemente dos recursos naturais do territorio. Esta é máis respetuosa que a outra porque precisa menos energía para producir algo, pero o maior dos inconvenientes é que produce menos cantidade de alimento. Na miña opinión, cada unha ten os seus ventaxas e inconvenientes, pero para Galicia, que está moito territorio desaproveitado, sería mellor unha gandería en extensivo porque optimiza mellor os recursos que hai nese territorio. A silvicultura consiste no aproveitamento dos bosques e dos montes forestais. Galicia, coa cantidade de monte que ten, é unha vergonza que non se este aproveitando este gran territorio. Eu penso que os galegos, ou a gran maioría, si estes recursos se aproveitaran, poderíamos vivir unha gran cantidade de persoas dos bosques. E por outra parte, a apicultura, que non se dedica solo directamente a producir mel, senón que as abellas fan unha función moi importante de polinizadoras. Este medio, que é a apicultura, poderíase aproveitar de dúas formas, que sería vendendo mel, e ademais poderías ter unha plantación de, por exemplo, árbores froiteiras que dan frutos e necesitan que as polinicen, e co cal poderías vender o mel e tamén esas producción que che deixaría as árbores froiteiras.
En Eh, torno á industria podemos destacar a industria alimentaria e aquí podemos destacar dúas grandes empresas de auga como poden ser Cabreroá e Sousas que xeran moitos beneficios, pero aínda así existe moito comercio local e moitos produtos ecolóxicos a bo precio. Seguindo ca industria metalúrxica, Ourense non ten moita produción xa que os produtos son limitados e non se poden exportar, moitas veces hai que importalos. Se nos referimos á industria textil, basease no comercio local, non hai marcas grandes, basease todo no comercio moi pequeno entre localidades. Pero se nos referimos a nivel construcción, por exemplo, temos un montón de exponentes, pero a nivel local, como case todo, que basea na construcción na súa localidade, xa está, non sai fora dela. Pero a nivel sanitario, aínda que temos moi bons médicos, non temos un gran avance na enfermería e na sanidade. Cada aldea terá un número determinado de representantes, un por cada 20 aldeas. Estes serán informados das necesidades da xente e dos seus problemas. Os municipios terán dos tipos de funcionarios. Uns se encargarán de saber que necesitan os habitantes do municipio. Se son problemas menores, poderán resolvelos eles mesmos. Por exemplo, se unha persoa necesita algún tipo de menciña e non pode ir a buscala. Se son máis importantes, se transmitirán aos outros encargados. O segundo tipo de funcionarios se encargarán de organizar por prioridade os pedidos dos representantes municipais e dos das aldeas. Se teñen os recursos necesarios, resolverán estes problemas. Se non, informarán os funcionarios da capital da comarca. O número de cada tipo de representantes dependerá do número de habitantes do municipio e do presupuesto que teña cada comarca. As capitais de comarca terán tamén dous tipos de funcionarios, igual que os municipios, e seguirán as mesmas normas, salvo que eles se comunicarán coa capital de provincia, en caso de non poder resolver o problema que ten. A capital de provincia terá varios departamentos. O departamento de organización axudarán os municipios e as capitais de comarca a organizar o transporte, unidades de emerxencia e axudarán a que os problemas se resolvan con rapidez. Resumindo, encargaránse de axilizar os procesos. O Departamento de Información encargarase de que as ordes e pedidos cheguen rápido e a quen ten que chegar e proporcionarán axuda a calquera representante que non saiba que facer. O Departamento de Suministros se encargarán de saber que tipo de materiais teñen nos almacéns de emerxencia e de conseguir aqueles mercancías das que non dispoñen. O Departamento de Control, en caso de que os demais departamentos estén desbordados, estes determinarán que cousas teñen preferencia e organizarán aos demais departamentos. En caso de que haxa algún problema que non poidan resolver, transmitirano a DAE, Departamento Autonómico para Emerxencias. Se non poden axudar, contactarán co Departamento de Emerxencia de España. Para comezar este traballo temos que definir primeiro que é un medio de transporte e que un medio de transporte é un vehículo ou medio que se usa para trasladar persoas ou cousas de un lugar a outro. No medio rural, por desgraza, carecemos deste utensilio e se o temos, témolo moi pouco. Por exemplo, nalgúns lugares solo o transporte público solo se usa en contadas ocasións en determinados momentos, por exemplo, cando é feira ou hai algún enterro. Para esta situación vou por un exemplo que é que nos imaginemos que unha persona maior que non ten coche nin carné
ten que ir ao médico, no rural normalmente non hai médico cerca, ten que necesita dispor dos seus fillos, marido ou algún familiar, se houbese transporte público non necesitaría destes servicios. Ademais, non é só necesario para as persoas directamente, senón que para para transportar algúns obxectos necesitamos o transporte, porque hai produtos que son de primeira necesidade e non están disponibles no rural. Tamén unha solución máis barata sería tamén a introducción de drones, porque o seu custo sería moito máis barato e poderían ter máis beneficios. Para rematar, dicir que é cuestión de encontrar o equilibrio perfecto de beneficios para que todo o mundo que vive no rural se pudese beneficiar. En cada municipio repartiránse produtos alimentarios ou médicos que non se producen nese concello. Priorizaríamos os produtos médicos xa que son o sector que máis rapidez necesita, indo logo os alimentarios, onde se destacaría os cultivos, estos dispersaríanse por tendas locais, comprando o por maior. Logo levaríamos a luz e a auga para ter unhas condicións mínimas nos fogares. A cantidad dos produtos suministrados pode variar según o tamaño do municipio ou as necesidades que estes teñen. En canto á comunicación, eu opino que hai que crear unhas estacións espaciais en cada capital de comarca, na que se disporá de diferentes autos para poder recoller a xente das aldeas. Tamén se facilitarán diferentes autobuses especializados, con isto refírome a banco buses, onde irá a xente da aldea, facilitando que non teñan que facer calquera tipo de suxestións bancarias nas vilas. Ou tamén buses medicalizados, onde nel se fagan revisións para os pacientes sen que se teñan que achegar a un hospital, que igual se teñan que mover 30 km de onde viven. Tamén opino que hai que crear, máis que crear vías de comunicación, restaurar as nosas vías de comunicación, xa que están bastante deterioradas. Acabei. En canto ás axudas, todo aquel que quera establecerse no rural recibirá unha axuda de 10.800 euros para comprar unha vivenda que se atope nun municipio de 5.000 habitantes, tendo que ser o prezo desta inferior a 100.000 euros.